Boa tarde a todos e a todas. Ainda conmocionado polo discurso do presidente da Cámara desta mañán, que deixou moi claro algúns dos principios que rixen a política do Partido Popular na Cámara. Que máis o amor á propia Cámara e a pertenecer á Cámara que o amor a defender os intereses dos galegos e das galegas. Porque este, a situación do cerco, é un claro exemplo de como un goberno obvia unha necesidade real dun sector e é capaz de antepoñer outros intereses posiblemente de partido no conxunto do Estado para deixar unha vez máis o sector en Galicia cos peores resultados posibles fronte a un resultado distinto se tivéramos un goberno que defendese os intereses dos galegos e das galegas e sobre todo dos seus mariñeiros. A primeira cuestión que hai que plantexarse é que pasaría se neste país unha industria que dá máis de 1.300 postos de traballo estivera a punto de pechar. Que pasaría se unha industria que xenera 60 millóns de euros en empresas auxiliares estaría a punto de pechar, ou unha industria que é capaz de inxectar 40 millóns de euros en salarios de mariñeiros deste país? Pois estaríamos con un grandísimo conflicto, porque é inaceptable que unha decisión política dun goberno deixe na rúa a 1.300 traballadores e deixe a este país sin 107 millóns de euros de ingresos que se gastan na costa de Galicia. Por tanto, non é solo un problema dos mariñeiros deste país. É un problema do país. É un problema dun país que non se pode permitir o luxo de deixar de ingresar máis de 107 millóns de euros nunhas zonas e nuns sectores altamente necesitados, non só de diñeiro, sino de postos de traballo. Por tanto, hai que ampliar o foco. E fronte a iso, os únicos que tiveron altura de miras para identificar o problema foron os propios mariñeiros, que levaron 3 meses acampados ás portas da Xunta dicindo simplemente que hai que atender unha necesidade. A necesidade da xustiza social. O único que están pedindo estes mariñeiros é que se faga un reparto xusto, que xa falaremos de ampliar o TAC de Europa, pero co reparto que existe, o que non é razoable que uns poucos se queden coa maioría do peixe que se pode pescar. O que non é razoable é que un colectivo moi minoritario de barcos, en moitos casos vencellados ao propio Partido Popular, se queden coa maioría do peixe que se pode pescar no país. Ou é non é razoable que o Partido Popular, por outros intereses, non defende os seus intereses fronte aos da flota de outras comunidades autónomas. Esa é a realidade do que estamos a debatir. Porque podemos conseguir mañán máis cuota, pero se o reparto sigue sendo igual, será igual de inxusto. E daremos máis cuota a quen máis ten, e o que non ten, non ten nada. Porque non é de recibo o actual acordo que se lles plantexa. Non é de recibo decirlle a uns embarcacións que non teñen ningún tipo de cuota que van a poder pescar 10.000 kilos máis. É que 10.000 kilos máis, fai 5 anos que podían pescar cada día. 10.000 kilos máis significa apenas 5.000 euros o ano. Vostede dígame que embarcación deste país do cerco se mantén con 5.000 euros o ano. Ninguna. É imposible. Estamos a repartir a miseria e decir que esa miseria é o salvamento do conxunto do sector. Pero detrás desta desigualdade, o que é unha política do Partido Popular que ten un objetivo, e é a ocupación do territorio e tamén a ocupación do mar. Nos o denunciábamos no 2013. Cada unha das estrategias do Partido Popular non eran equivocadas. Buscaban un objetivo, que é botar fora do mar os nosos mariñeiros e tamén os nosos mariscadores. Porque o Partido Popular quere ocupar esos espacios con outro tipo de industria, con unhas grandes industrias que exploten o noso mar. E nosotros decimos que non, que o noso mar o ten que explotar o mariñeiro deste país. Aqueles que saben como cuidar o mar, que foron capaces de entender que tiñen que cuidar o recurso, pero o Partido Popular quere outra cousa. Quere grandes industrias explotando o noso mar e por eso aposta polo despezamento. Por eso aposta porque non poidan vivir do mar e por eso aposta por unha reconversión do sector que vai a significar o que significou xa a reconversión do agro. Facer que a nosa costa se desertice e eso é algo que non podemos consentir. Por lo tanto, nós non vamos a incidir nas explicacións que fixo o portavoz do BNG, que nos compartimos o 100%, sino que lle pedimos ao Partido Popular que unha vez por todas, agora que empeza a entender que por ese camiño vai tamén cara a desaparición, entenda que ten que defender o país. E defender o país significa defender o seu territorio, as persoas que viven neste país, dos seus recursos. Se non o fan, vostedes serán cómplices de entregarlle unha vez máis os nosos recursos e, dende logo, as nosas pesquerías a multinacionais que van a fuxir con eses cartos cara fora e non a gastalos nos sectores que tanto necesitan este país. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Lamento haberlo conmocionado xa mañá, non era a miña intención. Grupo Parlamentario Socialista, señor Val.